Boas tardes. O Parlamento galego cumpriu 30 anos de plena madurez. O seu nacemento e o seu afianzamento na sociedade son a proba de que Galicia é un pobo con vontade de vivir xunto. O noso país quixo dotarse dunha voz que falara por todos os galegos. Quixo facer patente a súa unidade, quixo reafirmar o desexo de compartir inquedanzas, problemas e triunfos. O Parlamento é unha realidade gozosa porque ten os alicerces nunha comunidade forte, cohesionada e viva. E vou lembrar que o Parlamento expresa a nosa fortaleza porque os tempos difíciles que nos tocan vivir fan que moita xente se pregunte se hai un horizonte. Depende de nós. En ningún lugar está escrito o noso destino. O destino dos galegos e das galegas escríbeno os galegos e as galegas. Así foi, así é e así será. Non pensemos, polo tanto, que o noso porvir está a expensas de factores que nos dominan inexorablemente. Aínda que Galicia viva nun mundo global no que todo está relacionado, a nosa propia enerxía é capital para definir como será a nosa terra e como seremos nós cando a crise se atenúe. Como presidente da Xunta coñezo o desacougo de moitas persoas, de moitas empresas, de moitos sectores, especialmente dos millóns de desempregados que viven nunha angustiosa incerteza en múltiples recunchos de España e, por suposto, tamén en Galicia. Ese ingrato panorama levaríame ao máis fondo pesimismo, se non soubera tamén da loita incansable de moitos galegos que procuran novos camiños e creen nas súas posibilidades. Nesa loita, os galegos e as galegas que temos agora a oportunidade de traballar, temos como conxunto un deber nesta sociedade. Xuntos debemos esforzarnos e buscar unha saída para os que están pasando por máis dificultades. As galegas e os galegos somos herdeiros do espírito indomable que modelou a nosa terra a través do tempo, porque a Galicia do século XXI é consecuencia de innumerables cidadáns que non se renderon en situacións máis adversas que a presente. Non necesitamos remontarnos moi lonxe para atopar exemplos de resolución fronte ao infortunio. Os nosos pais e as nosas nais, os nosos avós e avoas, formaron parte de xeracións obrigadas a dominar retos difíciles. Nunca perderon a fe en sí mesmos. Sempre miraron adiante, sempre souberon atopar vencellos de cooperación que os fixeran máis fortes. Triunfaron. E grazas ao seu triunfo, moitas veces anónimo, nós estamos aquí. Temos a obriga de recoller e transmitir o seu legado. A súa tarefa tería sido estéril se hoxe nos deixáramos conquistar polo desánimo. Compre non esquecelo cando nos sintamos presionados polas dificultades. Unha das razóns de que este Parlamento no que lles falo forme xa parte da paisaxe do país é que Galicia sempre tivo un robusto sentimento comunitario. Os galegos sentímonos parte dun todo. Cooperación, axuda, colaboración, son palabras frecuentes no noso vocabulario. Hoxe, son tamén virtudes imprescindibles para contrarrestar os efectos da crise. Non eleximos este mundo cheo de incertezas que habitamos, pero sí está nas nosas mans disipalas aproveitando o mellor de nós mesmos. Vela aí o valor inmenso que ten a nosa capacidade de mancomunar esforzos. Podemos conservar cotas de progreso acadadas ata agora? Sí. Sí, pero a cambio de reforzar pautas que nos levan a priorizar as necesidades, a entender inevitables sacrificios e a fuxir da insolidaridade. Non é válida a opción de agachar os problemas, tampouco é posible pospoñer as solucións. Os galegos sabémolo ben. Moito antes de que se empezara a facer no resto da nación, nós xa falábamos con naturalidade de termos como austeridade, como planificación, como responsabilidade e estabilidade das contas públicas. O tempo demostra que estivemos a cumprir con o noso deber. Grazas a esa anticipación, mentras outras administracións toman hoxe drásticas decisións,
Galicia contará para este ano 2012 cuns orzamentos públicos que, nunha España ás portas dunha nova recesión, garanten a viabilidade das prestacións públicas esenciais e coas que non renunciamos a remontar a adversidade. Na misión de afrontar esta situación, os políticos temos unha responsabilidade especial malia que precisaremos do esforzo e da participación da sociedade no seu conxunto. Depende de todos nós. Dígovolo porque sei que lles falo a un pobo maduro e realista que merece ser tratado con respeto. O mellor respeto tradúcese nos nosos días en dicir a verdade. A verdade é o primeiro deber do gobernante e o primeiro dereito do cidadán. Somos fiéis a ela cando decimos que a situación de Galicia é complexa, pero tamén cando aseguramos que os esforzos que agora se fagan terán despois o seu froito. Hai lugar para a preocupación, pero non para a desesperanza. Galicia foi protagonista de moitos empeños colectivos. De cada crise acontecida no pasado rexurdiu como un país renovado. Nunca cesaron de producirse ideas novas, proxectos innovadores. Nunca faltaron homes e mulleres capaces de unirse en torno a empresas comuns. O noso tempo non é diferente, como demostra este Parlamento que conmemora o seu 30 aniversario. Malia todas as vicisitudes, o pobo seguiu depositando nel a súa confianza e os parlamentarios foron quen de erixir unha autonomía modélica. Neste Parlamento queda patente a nosa capacidade para facer grandes obras. A obra que hoxe nos ocupa consiste en superar a crise mantendo o benestar e o desenvolvemento. O home que se ergue é aínda máis grande que o que nunca caeu. Este pensamento de Concepción Arenal é aplicable aos povos. O noso é grande porque os seus fillos xamais deixaron de erguerse. Hai un horizonte limpo para Galicia, se camiñamos xuntos, fagámolo. Reciban as miñas felicitacións, o meu desexo de que o 2012 sexa propicio ás nosas esperanzas e o meu compromiso de que porei todo o meu empeño en que isto sexa posible. Moitas grazas e boas tardes.